Chámome María do Carmen Iravedra Otero, nacín o 22 de marzo do ano 1922, na Espiñeira, de San Cosme de Barreiros, provincia de Lugo. Alí pasei os primeiros anos da miña vida, a miña infancia. Meus pais chamábanse Francisco Iravedra e Águeda Otero, e traballaba na Espiñeira. Bueno, facía de todo, pero traballaba como mecánico electricista. Estaba empleado nunha empresa de electricidade, e tamén arreglaba coches, e facía moitas máis cousas. Despois, aos 5 anos, había ali unha señora que daba clases particulares, e mandaronme ali. Aprendín a ler un pouco, pero papá sempre quería que fose á Escola Nacional. E a Escola Nacional estaba en San Cosme, no final de San Cosme, que había 3 kilómetros de distancia. Tiñamos que levar a comida, éramos moi pequeniños, tiña 6 anos cando fun, e a miña maestra ali foi Enriqueta Otero, que daquela era, bueno, unha religiosa desas empedernidas que non sabía máis que enseñar catecismo, facíanos ir á iglesia que estaba a 1 kilómetro de distancia, compramos unha imagen de Milagrosa, e o único que facíamos era rezar e cantar e nada máis. E claro, con todas estas cousas, meu pai dixo que non podía ser así, e ademais que era moi lonxe, e eu tiña que levar a comida, levábamos un cestiño, e ali nun campo comíamos todas as da Espiñeira, que éramos unhas 7 ou 8. Despois dese curso que estuve en San Cosme, pasei á Escola de Vilaronte, que é do outro lado do río, pertenecía á Foz. Entonces ali, claro, non me podían admitir, pero en vista das circunstancias, aquela señora admitiume, que foi unha gran maestra, a mellor maestra que conocín en toda a miña vida. Ali aprendín de todo, tanto labores como preparoume para ingreso, para ir ao instituto, enseñábanos de todas as asignaturas. Entonces pensaron en mandarme a estudiar, e fun a estudiar no ano 35. No 35, 3 meses antes de facer o ingreso, que era en junio, levoume papá ao Colegio da Milagrosa, en Lugo, que entonces había unha monxa que preparaba para ingreso, pero eu xa iba preparado, o que pasa que había que pasar un pouco por ali para saber como era todo aquilo. E xa me deixou quedar ali en Lugo. Entonces no 35 examineime de ingreso, presenteime a matrícula de honor e deronme a matrícula de honor, cousa que presentou ela das que preparara todo o ano non lle deron. Eso que ela non me quería admitir, porque dicía que imposible, que eu iba dunha aldea que non podía saber. Resulta que sabía máis que todas as que estaban ali, porque xa digo, esa doña Angelita, esa profesora, foi bárbara, moi ben, moi ben, moi ben. E despois quedeime no Colegio da Milagrosa xa para facer o bacharelato. Eu levei ano por ano hasta sétimo, entonces eran 7 anos de bachiller. E aos 7 anos tiñamos que ir facer o examen de Estado a Santiago. En Santiago era a segunda convocatoria, o examen de Estado que se facía en Santiago, pero para todo Galicia. Eu tiña o número 889, o número de matriculado no examen de Estado. Bueno, pois tamén fun ao examen de Estado, aproveino, e como estuvera no instituto os 7 anos seguidos, non tuvera ningún suspenso, e aprobara a primeira vez, terminei ali e deron o premio Portavales, por eso, por haber estudiado os 7 anos seguidos, que era o que dicía o premio, os 7 anos seguidos no Instituto de Lugo, que era na Diputación entonces o instituto. Despois desto terminei, e houve unha convocatoria, o sea, era a segunda convocatoria ou a primeira que había para facerse maestro, nada máis que con unhas cuantas asignaturas, porque nada máis que tiñamos que examinarnos de pedagogía, as 3 pedagogías, labores, música, 2 músicas, primeiro e segundo, economía, caligrafía, tamén de primeiro e segundo,
e as pedagogías, e ademais había as prácticas. Fixémolas todas nun curso, examinámonos e xa fomos maestras. O ano seguinte, ni máis ni menos, xa empezou houve oposicións. Presenteime ás oposicións e aprobeinas, que foi no ano 45. No ano 45 terminamos as oposicións no mes de noviembre. E no mes de febreiro xa estábamos colocados. Mandáronos en período de prácticas. Eu fui para Trasbar, que esa foi a primeira escola que tuve. Trasbar, no ano 45. Estuve desde o 45 de febreiro hasta setembro. Eso foi en período de prácticas. Despois xa quedei fija. Na escola esta de Trasbar era unha escola, era casa coa escola de baixo, tiña piso. Cando chegamos ali, porque outra compañeira miña foi para Castelo, que isto era no Ayuntamiento de Cervo. Foi para Castelo, no Ayuntamiento de Cervo, entonces eu quedeime a vivir coa miña compañeira e iba todos os días a Trasbar. Eu iba en bicicleta. Aquilo chamoulles tanto a atención a todos que unha muller, e ademais que nin había bicicletas naquele tempo, fose a este sitio que, bueno, era unha cousa que todos andaban mirando a ver como iba a maestra en bicicleta. Ali nesa escola había bastantes nenos, uns 30, pero eu encontreime que solamente iban 3 ou 4. Dixe, pero que pasa aquí logo, onde están os outros? E os outros era que ali facían follas de carbón. Íbanse para a fraga e pasaban 3 ou 4 meses na fraga facendo carbón. E ali, cando cheguei, o que nos encontramos tamén non había luz eléctrica, a cociña era unha lareira, non íbamos acostumbradas, pero bueno, fomos acostumbrando e pasámoslo moi ben. Como tiña outra compañeira comigo, pasámoslo ben. E desta escola, pois, os nenos aqueles aprendían. Bueno, enseñeilles moitos juegos, non sabían xogar. Os coches apenas os viran. Entonces enseñeilles a xogar, a saltar a comba, con unha corda, con dúas, a xogar á pedra, a xogar pasimisí, pasimisá, ao corro, moitos juegos. No ano 46, en setiembre, houve concurso de traslados. Entonces xa nos tiñamos que separar e cambiar a amiga miña e Maseo. Ela foi para unha escola lo de Viveiro e eu fui para a escola de Lago, que entonces chamábase a Barxa, que é do municipio de Xove. Ali tamén era unha escola, bueno, a outra era a escola mixta, e esta tamén era unha escola mixta. Ali había uns 40 e pico de nenos e nenas. Tamén era unha casa moi antigua, parecía un pazo, moi grande, tiña un campo grande, era moi bonito aquilo. E ali estuve desde o ano 46 hasta o 51. Aqueles nenos tamén aprendían moi ben, tiñamos as enseñanzas que dábamos, bueno, dábamos de todo, os nenos facían moitos traballos manuales, as nenas tamén facían labores, e logo tiñamos os lunes, tiñamos distribuídas as asignaturas. De lunes, lenguaje, martes dábamos matemática, o sea, aritmética e geometría, miércoles geografía e historia, jueves ciencias, viernes tamén se daba algo de educación social. Tamén tiñamos unhas enseñanzas que a sección femenina nos exigía que tuviéramos que dalas, porque xa para facer a oposición tuvemos que facer un curso que se chamaba Enseñanzas de Hogar. Cando me fixen maestra, xa houve que facer ese curso. Entonces, eso obligábamos a facer tamén nas escuelas. E tamén era a base de labores, de canto, de música, recetas de cociña, cousas desas. E tamén política, o sea, as enseñanzas de política, de quen era José Antonio Primo de Rivera, o Ramiro Ledesma Ramos, o día do caudillo, o día da madre, o día... Levábamos unha libreta aparte, porque elas tamén nos visitaban. As da sección femenina viñan polas escuelas visitándonos a ver se levábamos. Tiñamos unha escuela, unha libreta, que cada día escribía unha nena
un neno que lle tocase, escribía a lección que tocaba. Coa xente toda levábamos moi ben, incluso nos facíanme regalos, dábamos ovos, e cando cocían, pois a rosca pa a maestra, e máis unha botella de leite para que fixese as sopas coa rosca. Ali estuve hasta o ano 51, e ali foi onde conocín o meu marido, que tamén era maestro de Cervo, ele era maestro de Cervo. Ele veu para Cervo no mesmo ano que eu fun para Lago. Casámonos entonces ali no ano 49, estando en Lago. E ali tuve unha nena que nin pedín siquiera permiso de nacimiento, porque non había xente para mandar. Chegou don Joaquín Ojeda, que era entonces o inspector, e dixo, pero mujer, tú como estás aquí? Vete para tu casa, que non podes estar aquí. Faltarían 15 días para nacer. Entonces o señor dixo, no, que va, que tú non podes estar aquí. Vete para casa. E dixo, pero como vamos a facer? Si as nenas quedan solas, e os nenos, non pode ser. E dice, bueno, pues a ver como arreglamos. Dice, no, se cierra a escuela. Como se vai a cerrar? Entonces mi marido, que estaba en Cervo, repartimos. Por la mañana hacía la clase en Cervo e por la tarde iballes facer a clase a Lago. E así fomos pasando. Aos 8 días xa naceu a nena e despois desde que me puxen ben, volvín outra vez para a escuela. Pensábamos xuntarnos, dicía, a ver como vamos a facer para xuntarnos nunha escuela, porque el levaba a comida e pasaba o día en Cervo e á noite volvía para Lago, iba en bicicleta. Todo isto non había nada máis que bicicleta. Entonces sabíamos que quedaba vacante esta de Burela, a unitaria de nenas de Burela. E que ao maestro faltaballe pouco tempo, faltabanlle uns anos, pero non eran moitos, 6 ou 7 anos, para jubilarse. E aquí podíamos xuntar. Entonces, no concurso de traslado do ano 51, pedín para aquí, porque sabía que, además, viñalle mellor a él para ir desde aquí a Cervo. E aquí xa era unha escuela unitaria. E cando cheguei, pois, claro, había poucas nenas, porque a anterior maestra estuvera enferma e apenas existía. E como non existía as nenas, pois foronse as escuelas, que se chamaban elas escuelas de pago, que había 3 ou 4 escuelas de pago. Bueno, empecé a coller, entraron eu a matricular, que no ano 51 non tiría 50 e pico, pero no 52 xa chegaban ás 80, e despois no 53 e no 54 xa chegaban a 100, e por último xa a 125. Aquí era unha matrícula que todos os días viñan, todos os días, non faltaban nada. E tiña curso de iniciación, curso grado elemental e logo o grado superior. Non tiñamos en donde sentalas. Aquilo era tremendo, porque chegaba as máis á escuela, e logo onde vou sentar a nena? Pois señora, non hai. Bueno, pois entonces tereille que traer un banco. E o que traían era un queixón. A aula era preciosa, era moi grande, pero tamén moi bella. O suelo roto, había uns ventanuxos por debaixo ao rededor, soplaba para arriba o vento, que andaban tapándose as pernas como podían as pobres, e había uns bancos ao lado da parede, e un dos bancos estaba todo carcomido da polilla. Terminaban en punta as patas do banco. As nenas sentábanse, eran pequeniñas, e aloqueían de narices. Volvían a poñer o banco, non dicían palabra. Volvían a colocar o banco e volvíanse a sentar. E a mesa da mestra estaba situada encima dunha tarima. E ao rededor daquela tarima, pois, cabían unhas 20 nenas ben colocadiñas, igual que as sardiñas en lata, unha para diante e outra para atrás, unha para diante e outra para atrás. E ali estaban escribindo como podían coa pizarra. Escribían nunha pizarra e pizarrillo, porque tampouco podían chegar a escribir con outra cousa, hasta que iban deixando as maiores e iban pasando para as mesas, pero para iso xa había que saber ler ben, escribir ben na pizarra, senón non tocaba a mesa. Co 125, a ver como facía, porque era o que preguntaban, chegaban os inspectores e dicíanme, pero, a ver, como hace usted aquí? E dixen, facer fago como poido, ou sea, como a mí me parece mellor. Eu empleaba os meus métodos e máis os métodos que estudiara, pero dos que estudiara ali non podía aplicar ningún.
tiña que facer como servise. Entón empezaba as nenas pequenas, que estaban sentadas no suelo, porque aquilo era o suelo, tomáballes a lección todos os días. Tiñan as súas rayas, porque antes deso non había rayas. Había o silabario, había o catón, había a infancia, pero despois aquí non. Aquí, neste período, xa había as rayas, raya primeira, raya segunda, raya terceira, uns libros de lectura. Na escola tampouco había, no armario non había libros de nada, había o corazón, había a infancia, había uns cuantos libros de lectura e nada máis, unhas medidas, unhas pesas e medidas, tamén pouco, e logo uns mapas que colgábamos na parede e non había nada de nada. E aquelas nenas pequenas tomáballes a lección, rápido, claro, pero elas entendían, rezaba con elas, bueno, cando entrábamos rezábamos todos os días, eso era o primeiro que se facía. E tomáballes a lección e despois de tomarlles a lección a elas iban escribir na súa pizarra ali sentadas. E logo tocaba a hora do recreo e aquelas salían para fora e como non había ningún impedimento fora que lles pudese elas escapar, nin facer mal, nin nada, estábamos completamente solas, estaban xogando. E mentras tomáballes as maiores, e as maiores xa eran con preguntas, elas estudiaban a lección, eu explicáballe o día antes. Despois tamén había unha época que se lles impartía, que se lles daba o complemento alimenticio, que era leite, en polvo. Había que ir buscar auga e facelo nun cubo grande e repartir, que lles gustaba moito o leite. E cando se acabou o do leite, veu o queixo, e tamén se lles daba o queixo. Tamén facíamos algo de gimnasia cando salían ao recreo. Pouco, pero sempre poñíamolas a todas xuntas, e a todas facíamos gimnasia con elas. E despois volvían a entrar na escola, isto era ás 11:30, 12, porque a escola era de 10 a 1, e despois de 2, pola tarde 5. Pero ao entrar despois do recreo, pois ou facían exercicios que se tocaban de lenguaje, ou senón problemas, cuentas, números, cantidades, e os sábados, historia sagrada, catecismo, e despois polas tardes facíamos outras cousas. O lunes pola tarde, que tocaba lenguaje pola mañá, había dictado. Pola tarde, e análisis morfológico, sintático, exercicios de redacción. Os martes terminaban de facelos, como tocaba aritmética pola mañá, ou geometría, pois terminaban de facer os exercicios, e máis facíamos problemas, cuentas, cantidades, números. Os miércoles, como tocaba geografía e historia, repartíamola, e a geografía tiñan os mapas colgados todos ao rededor nas paredes. As maiores iban a estudiar os mapas, ao mellor xa estaban estudiando en África ou en América, pero as pequenas, como non chegaban aínda ao dos mapas, o de España sabían enseguida. Era o primeiro que sabían, provincias, ríos, cabos, golfos, porque oían as maiores e elas xa querían ir co seu apunteiro, ali apuntar a ver onde estaba o mar Cantábrico, onde estaban os cabos, onde estaban os golfos. Cando chegaban a época que xa o grado que lles tocaba o elemental, o mapa de España xa o conocían. E logo de historia, pois estudiábamos a historia de España, a historia antigua, moderna, contemporánea. Escribían todos os días, tiñan unhas libretas en donde iban escribindo a lección de cada día. Cada día facían o resumen da lección, escribíano na libreta, facían o dibujo debaixo na libreta. Os viernes era o día que máis disfrutaban, tanto as nenas como a maestra como todos, porque era o día que pola tarde facían dibujo, entonces toda a tarde dibujaban. E o dibujo para elas era algo extraordinario. Empezaban facendo cousas pequeniñas, pero despois chegaban a facer xa uns cuadritos que facían elas con un papel que había que pegaba e un cristal, facían uns cuadros e colgábanos polas paredes da escuela, e os sábados pola tarde facían labores e rezábamos o rosario. As labores consistían en facer uns
trepiños primeiro, donde aprendían a vainica, os puntos todos de adorno, o pespunte, cordoncillo, cadeneta, a facer ojales, presillas, coser un botón. As maiores facían unhas labores moi bonitas, facían malla, frivolité, algunha tamén facía bolillos, ganchillo, estampaban en tela, bordaban juegos de cama, bordaban toallas, bordaban pañuelos, e despois quedábanse unhas cuantas polas tardes os sábados a facer a limpieza, a barrer, que entonces non había quen barrese a escuela. Dáballes unhas perras para comprar caramelos e elas quedaban tan encantadas que se peleaban por quedar. Barrían, limpiaban o polvo, facían todo, pero había pelea. Entonces o que facíamos era por vez, un sábado unhas, outro sábado outro grupo. A maneira de avalialas, de saber como iban as nenas, tiñan un libro de notas, e en ese libro íbanselles poñendo as de cada ano. As de cada ano levaban no libro nese. Cando chegaban aos 14, facíaselles un examen, ou mirábase a que sabía facer de todo o que pedían, o que se pedía no cuestionario, entonces dábaselles o certificado de estudios primarios. E a que non chegaba, que se quedara moi corta ou que non asistira, pois dábaselle o certificado escolar. Había dúas clases de cartillas, unha para certificados escolares e outra para certificados de estudios primarios. E así era como se avaliaban. Ao terminar o curso levaban a súa cartilla, con todo o que fixeran todo o ano, coas notas. Que habías con notables e sobresalientes, pero moitas. Din 47 certificados de estudios primarios, mentres nos 12 anos que estuven aí. Ás 5 da tarde que se marchaban, as nenas, as maiores, non querían marcharse. Dicían, pedíanme, se lles deixábamos quedar, déixanos quedar, que non facemos ruído, non facemos daño, elas quedábanse traballando en labores, e máis en dibujo, outras repasando, facendo cuentas, porque además tiñamos uns cuadernillos. En esos cuadernos había cuentas de sumar, outras de multiplicar, restar, multiplicar, bueno, todo de cuentas. E logo de problemas adaptados a cada grado. Despois, por último, demos algunha clase particular. As nenas que querían facer o examen de ingreso, tamén. E entonces xa fixemos clases particulares, pero pouco tempo. Empecé ganando 6.000 pesetas ao ano, que non chegaba ás 400 ao mes, porque entre descuentos e unhas cousas e outras, pois serían 350, casi 400, pero eso, cando empecé a estudiar. Que despois foron subindo, no ano 45 era eso, despois no 47 xa subiron a 7.000 e pico, no 48 a 8, e foron escalonándose despois a 10, a 12, hasta o 71, que foi xa a 21 a 1.000, pero isto é o mes. Nesta escuela unitaria, viñan os inspectores e ao ver tantas nenas, pois claro, non me dicían ni que hace ni que non hace, sino preguntabanlles e pedíanlles algo, a ver, que traballos tedes, a ver, as libretas sí, había que enseñalas todas as libretas que tiñan. E dicen, bueno, é que lle vamos pedir, si máis non pode hacer, así que nada. E deronme 2 votos de gracias, aí, era naquele tempo, e máis un premio de 10.000 pesetas, que tuvemos que ir buscalo, que nos lo entregou o ministro en Pontevedra. 10.000 pesetas daquela era moito. A parede de enfrente, o frente todo da escuela, tiña unha grieta moi grande. E esa grieta íbamos metendo unha cuña cada día. E cada vez aumentaba, Veu o alcalde de Cervo, o suelo da escuela era de madeira, e debaixo había unha especie de sótano, que non se baixaba a él, e había unha trampilla, baixou a trampilla, e as vigas do sótano, que tiñan que enlazar a parede de un lado coa do outro, tiñan que sujetala, estaban sueltas, e aquilo que se derrumbaba todo. Bueno, pasámolas negras ali. Entonces, dixo, oh Dios, estades metidos nunha ratonera, moi bonito, pero denos unha solución, a ver como facemos.
pois que veña a inspección a ver que se fai, que tal. Bueno, pois veo a inspección e a ver como facemos entonces para solucionar este problema, que non había maneira. E a solución foi co maestro que había ao lado, el que dese clase pola mañá e nosotros que désemos clase pola tarde. Entonces solucionamos así. Pero antes, que tardamos moito tempo ainda en esa solución, tuvemos que darlle volta ás nenas todas cara á porta, por si sentíamos algún ruido, estar caladiñas. E se sentíamos algún ruido, escapar todas en silencio. Que fixemos primeiro exercicios para saber como tiñan que salir todas unha por unha, porque como eran tantas, calquera salía. Todas en mogollón matábanse ali todas unhas encima de outras. No ano 60, 62, 63, foi cando xa viñeron, veu a inspección, e xa dixemos, bueno, aquí hai que facer algo. Isto non pode ser, porque hai moitas máis nenas para matricular, e aquí é imposible. Entón fixeron un grupo escolar, un grupo de unha agrupación, 4 unidades, nun sitio que lle chaman Os Castros, onde está agora o colegio de Virgen del Carmen. Fixeron unha agrupación con 4 unidades. Aquelas 4 unidades eran 2 de maestra e 2 de mestre e 2 de maestro. Eran nenos e nenas. E eu quedeime aquí, e máis o meu marido xa viñera para Burela, que fora no ano, veu no ano 50, no curso 59. Eu quedeime cos nenos aquí na escuela, quedeime cos de grado elemental, cos de iniciación, máis ben, cos de grado de iniciación, e despois nas outras escuelas, nas que novas que fixeron na agrupación, iba o grado elemental e o grado superior. O comedor escolar xa empezou a funcionar cando a agrupación. Cando foi a agrupación Virgen del Carmen, xa empezou a funcionar porque había unhas viviendas encima da escuela, eran viviendas para os mestres, e ali como había algún que non vivía, pois ali empezou a funcionar un comedor escolar. Pero ese comedor escolar só era para nenos daqui do pueblo, non había máis. Que despois, cando xa foi colegio nacional mixto, entonces xa viñeran os de Cervo, Rúa, San Román, o sea, os da segunda etapa, os do ciclo superior, da terceira etapa, eran os que viñan aquí. Despois, máis adiante, volveron a facer, aquilo non chegaba, as 4 unidades, fixeron unha de 8, despois de 10, hasta chegar a 28. No ano 62 xa se formou a agrupación escolar. Entón, quedei sola cos máis pequenos, e o meu marido tamén. Hasta o ano 72, 73. No ano 72, 73, que xa se creou o colegio Virgen del Carmen, entón xa fun para o colegio Virgen del Carmen, e estas escuelas cerráronse, que estaban además moi deterioradas, non había material, non había nada, e fomos para ali. Tocoume estar, en todos os grados, andábamos rotando. Unhas veces estaba no grado medio, outras veces estaba no grado superior. O que notei foi unha diferencia moi grande entre unha escuela unitaria e un colegio como era este de Burela, con tantos nenos e tantos cursos, e todos, cada un ali encajonado nun curso que non sabía o que sabían, nin o que traían. En cambio, na escuela unitaria, ali xa sabía todo o que sabían desde pequeniñas. Empezaban aos 6 anos e hasta aos 14, cando chegaban aos 14, pois sabía o que sabían de todo. Pero, en cambio, nesta, que só me pasaba un curso, e que estaba con aquel curso que viña de outro, quedeime, iso foi a diferencia máis grande que notei. Como cando tiña tantas, sabían de todo porque aprendían unhas con outras, entonces, claro, aí era a diferencia. Os pequenos vían o que sabían os maiores, e aquí non tiñan para onde mirar, nada máis que para eles mesmos. Nada máis estaban encuadrados en ese curso, e solamente tiñan que saber o que había naquele curso. Pero as primeiras épocas non o pasei moi ben, porque ademais non sabían o que eu quería que soupesen. Cada maestro enseñáballes dunha maneira,
entonces chegaba un grupo solo, solo tiñas que ter aquel ano. En un ano tampouco non facíamos moito, despois pasaban ao seguinte, hasta que me acostumbrei, despois moi ben. Nombraron a min de directora, estuve un ano, porque a min aquilo non me sentaba nada ben, ano e medio, e os nenos tanto me querían que saliron ao patio da escuela facendo unha manifestación con pancartas e todo, que non querían que eu me fose da escuela, que tiña que quedar malía, que tiña que quedar con eles, e non querían. Isto hasta que me jubilei, que foi no ano 87. E os nenos ainda seguiron vindo a verme, polo meu cumpleanos viñan sempre verme, e ademais viñan contarme todo o que facían e o que pasaba no colegio. Eu seguía en contacto con todos os mestres do colegio, iba moitas veces á hora do recreo tomar o café con eles, pero os nenos tamén me viñan contar todo o que pasaba no colegio. Pero moito tempo, moito tempo. Fixéronme moitos homenajes, unha homenaxe foi o dos mestres, todos, e despois outro o do pueblo. Xa ao meu marido lle fixeran tamén o pueblo unha homenaxe. E despois todas as miñas exalumnas de todos os tempos reuníronse e fixeron unha homenaxe moi bonita. Entregaronme regalos, tuve moitos regalos, e todos parece que todo o mundo me agradeceu o traballo que eu fixera.